Sí, pues no me cuadra cuando estoy dando besos porque si no mismo es. Mostra que permanecerá alerta hasta el día 5 de julio. Concerto da banda de música que desde Quinto no auditorio Reciano Conjunto. pasa que este año tiene claro, el ayuntamiento de Orzaba este año viene En un barco a dar una vuelta a las ¿Qué tiempo estáis? ¿Qué yo salgo con Caningo. A ver, está metido. De compartir. Sí. Pasarlo bien, Bueno, esta es una de las ¿Tenéis material para que lean? Sí, ya estamos colocando todo. A ver, Buenas tardes, el presidente de la Diputación. Ahora está lo importante. Muy bien. Bueno, pues si ustedes... El día yo creo que está extraordinario. No se va a estar mejor. Todo demasiado. Oye, voy a buscar un vino. Yo acabo de venir de una boda. Corta un poco de tortilla. Esto no es el pescado, es lo que está dentro de la... No, la parte de abajo. O sea que se aprovecha hasta la última pezuña. Y también se aprovecha, ¿verdad? Que no se desaprovecha el tiempo. Todo lo siento el tronquito este. Qué maravilla. Qué trabajo. Y sin cobrar un duro. Es el visor. Viento que la lluvia, sí, ya lo sé.
A lo que hablábamos antes. Que viene con los planes. Eso también hay que sacarlo. Como hay Y empezáis ahora con Los tiros que sean importantes ayer, no importa que les seamos puedo meterlo de otra cosa. ¿Cuál? ¿El de la bodegas? ¿Cuál? ¿El de la batalla? No, aquí de la media no, vamos a estudiar la bodeguita, ¿verdad? La mierda, la mierda, la mierda. El primero que tiene la tabla. Sí. Luego ahí tienen mierda que Y esto es para comprar este año. Hay materiales que se cogen ya en el mes de febrero Y lo secan. Hay material que su truco. A menos lo digan a la otra, no vaya a ser que les toque. ni ellos. A ver, Nico, sí, enseña el dibujo. Así vende Galicia. No, es la fiesta. Está fresca aquí todo. Gracias. Mira el pelo, de la barba. ¿Esto en qué color lo vais a echar? Este con azul. Muy buenas. Azul de Muy bien. Bueno, os abandoné. Ahora os abandoné. Muchas gracias. No, bueno, ellos utilizan esto. Ya verás, cada año utilizan esto. Bueno, esto también no sé. Ya está preparado. Por lo menos Hay que ver una película. Ahora salimos. Hay que salimos ahora. Ven. Tranquilo, que se hace, ¿viste? Eso va. ¿Qué está ahí atrás? Ah, sí, está aquí atrás. Espera. They can write on bricks, for example. People that is an able. They give less.
Siempre hemos hecho mal. Temos unha discusión, policía, amigo. Celebramos o Corpus 2004 en Ponteareas, xa saben vostedes que é unha noite feiticeira e hoxe ademais a climatoloxía axúdanos, pero non saben vostedes como. Hai calor non somente climatolóxicamente, sino en calor por outras bandas. Xa saben vostedes que destas horas están a traballar os alfombreiros e tamén estamos facendo, como todos os anos, a pequena recepción de autoridades que veñen a apoiar de algún xeito esta festa que xa saben vostedes que é de interés turístico nacional e que pretendemos que sexa de interés turístico internacional. Temos hoxe diante das nosas cámaras o presidente da Deputación Provincial, señor Louzán. Boas noites. Hola, moi boas noites. Como se sinten Ponteareas? Bueno, como sempre, eu creo que moi a gusto, ademais hoxe, como vostede ben recordaba, a climatoloxía axuda e moito para que esta noite pois todo Ponteareas viva con toda a intensidade a elaboración destas magníficas alfombras que eu creo que é algo, bueno, xa tradicional en Galicia e sobre todo fora incluso dela, non? Porque se fala precisamente deste magnífico concello, ver a unidade de todas as persoas traballando en común en pro dunha causa maravillosa que é precisamente a elaboración destas alfombras nas rúas de Ponteareas, rúas céntricas, e creo que, bueno, todos que veñen aquí, eu que teño estado en máis de algunha ocasión, pois me levei moitísimo, vamos, gratas sorpresas de ver algunhas alfombras, pero de verdade que eran impresionantes, non? Este ano parece ser que imos ter ademais fermosuras por aquilo de que estamos no Xacobeo 2004 tamén, que coincide. Sí, eso puden comprobar, que hai moita alegoría, pois, neste caso, o Xacobeo, non? E creo que ademais, como ano santo, pois creo que está moi ben que a iniciativa vaya por aí, e tamén puden comprobar pois a que están elaborando, neste caso, os compañeiros da Orotava, dese Ayuntamento de Tenerife, que é espléndida, extraordinaria, non? E, bueno, eu creo que ademais a maior satisfacción é que a xente poida traballar precisamente cunha climatología favorable, non? Como temos hoxe. Está unha noite para estar toda a noite pois ilusionados, facendo, elaborando estas magníficas alfombras que é o traballo de moito tempo, pero o traballo sobre todo que calificaría esa unión de todas as persoas de cada unha das calles que se volcan precisamente en que a súa calle sea a mellor, non? E creo que iso é un síntoma de unión, un síntoma de convivencia e ojalá pois isto poidamos seguir vivindo durante moitísimos anos e nós, no que a mí me toca, pois seguir colaborando desde esta institución con Ponteareas como sempre. Xa sabe vostede que o Axuntamento, o Concello, a nova Corporación Municipal do Partido Popular do Concello quer pular porque sexa tamén esta festa de interese turístico pero internacional. Se na súa man está tamén botar así unha manciña, agardamos que o faga. Por suposto, eu teño que defender os intereses xerais de toda a provincia, pero especialmente de Ponteareas, donde hoxe me encontro, e polo tanto van a contar con toda a nosa axuda para iso, e sobre todo para seguir cubrindo as necesidades básicas máis importantes que Ponteareas ten. Non, eu estou aquí precisamente para axudar, para colaborar, e estarei tamén dentro uns días este concello e sobre todo acercarme a aqueles sitios onde teñamos problemas para que desde a institución provincial pois poñamos todo o noso empeño e colaboración para axudar a este magnífico concello que está crecendo cada día máis e que necesita moito da nosa axuda e da axuda de outras institucións, pero especialmente da Diputación Provincial de Pontevedra. Por eso que non vou a racanear ningún solo minuto en seguir colaborando, como digo, con este concello. Xa para rematar, os ponteareáns sentímonos un pouco fachendosos de ser un pouco espello de toda a provincia de Pontevedra, porque sabe vostede que agora hai alfombreiros en moitísimos recunchos desta provincia, pero somos os primeiros. Sí, é certo eso, que a raíz de que Ponteareas se iniciou en isto hai moitísimos anos, pois a partir de aí apareceron concellos que eu me acordaba cando chegaba aquí, algún concello como Bueu, por exemplo, bueno, algún máis que eu teño asistido, que tamén, copiando, evidentemente, da labor magnífica que se fai aquí, pois tamén a puxeron en marcha eles ali, non? E creo que a experiencia a mí me encanta vivila, e me encantaría exactamente que tomaran boa nota moitos para que nunca vai ser, bueno, pois da maneira que aquí, porque aquí se vive con moitísima intensidade, é unha tradición de toda unha vida,
pero naqueles concellos onde realmente queiran poñerlo en marcha creo que é unha iniciativa moi bonita e ojalá copiemos iniciativas que neste caso pois sean tan positivas como esta, non? Porque eu creo Podría ser unha idea turística facer un roteiro de alfombras nas festas de Corpus. Por exemplo, máis porque é tradicional que sean estas fechas e ao mellor pois uníndose varios concellos, pois se podría facer como se fai en cantidad de actividades de promoción, como pode ser a Ruta do Viño, pois, que neste caso podría ser a ruta tamén das alfombras na provincia de Pontevedra, non? Porque Galicia, especialmente as Rías Baixas e Pontevedra, teñen moitísimo que ofrecer, e se, a pesar de ter ese paisaxe maravilloso, se por encima lle poñemos todo isto, eu creo que non hai nadie que nos supere, somos os mellores e iso é moi importante. Pois así o deixamos, con estas verbas do presidente da Diputación de Pontevedra, señor Louzán. Moitísimas gracias e que disfrute vostede moito. Moitas gracias a vos e que disfruten os pontareáns e sobre todo as miles e miles de personas que no día de mañán van a visitar a este magnífico concello. Moitas gracias e boas noites. Esta noite de festa ponteareá, como moi ben decía o presidente da Diputación, hai un intre, temos tamén outros visitantes que veñen das Rías Baixas, nunca máis certo, da Ría Baixa que máis preto nos queda aquí a Ponteareas que a Ría de Vigo e a cidade de Vigo. Un dos concelleiros da cidade de Vigo, do grupo de goberno, o primeiro teniente de alcalde, Chema Figueroa, está hoxe connosco disfrutando das alfombras. Unha boa noite, Sí, efectivamente, unha boa noite en tempo e unha boa noite tamén pola tradición o que significa para Galicia, para Ponteareas, para Pontevedra, e eu creo que xa para España, é dicir, as alfombras e a noite de hoxe xa ten un prestixio a nivel nacional. Dende Vigo, bueno, pois hoxe estamos acompañando aquí aos compañeiros de Ponteareas e a toda a ciudadanía de Ponteareas porque pensamos que Ponteareas e Vigo, bueno, pois se identifican plenamente. Falaba co presidente da Diputación de que poderíamos facer de algún xeito, porque agora somos un pouco espello de outras cidades e de outras vilas que fan alfombras. Vostede que está moi metido dentro do turismo, poderíamos facer un roteiro de alfombras nestas datas de Corpus, podería ser un bo reclamo turístico. Sí, efectivamente, eu creo que é unha boa idea. Nos, o presidente está relanzando o Patronato de Turismo, que é unha idea, unha vontade política que puxo en marcha hai uns meses. Me parece que nos está dando vostede unha idea original, que pode ser un reclamo turístico importante para a provincia de Pontevedra e para Galicia, e por suposto que estou convencido que saberá como esta idea que vostede acaba de dar hoxe o ano que ven vámola por en práctica. Estamos pedindo tamén a xente de Ponteareas que, xa que agora é unha festa de interese turístico nacional, que pase a ser unha festa de interese turístico internacional. Teríamos tamén o apoio de moitos máis políticos para conseguilo? Sí, por suposto. Eu penso que Ponteareas, eu dende neno xa recordo estas noites, son moitos anos de tradición, moitos traballos de moitas familias. Eu creo que a noite de hoxe se unen todos, desde os pequenos hasta os maiores, e hai poucos actos e poucos eventos donde se mire este tipo de relación. Hoxe é unha noite de ledicia para todos, donde despois de moitos meses de traballo, pois ao final se miran os obxectivos, pero esos obxectivos non é só das persoas maiores, que moitas veces son as que tiran das asociacións e deste tipo de actividades. Tamén os máis pequenos, pois ao final xa se van formando, e isto é unha tradición que é imparable. Por lo tanto, eu creo que poucos eventos ou poucos acontecementos unen as familias desta maneira e ao pobo. Eu penso que hoxe todo o mundo está unido en pro de conseguir o mellor para todos os visitantes, e iso, lóxicamente, bueno, pois a unidade, o esforzo, o sacrificio, que son características que sempre adornan os galegos, pois Ponteareas é o fiel reflexo na noite de hoxe e no día de mañán. Para rematar, vostede é unha vila na que tamén o Corpus é moi importante, aínda que este ano polo loito a festa non sexa tan grande como outras veces. Que sente vostede cando ve, por exemplo, mañá cando sai a procesión, que todo o traballo dunha noite inteira vaise nos minutos? Bueno, pero o traballo dunha noite é certo que se vai en minutos, pero a satisfacción deses minutos eu penso que é impagable, porque cando dentro de unhas horas
isto este atiborrado de xente mirando como se confeccionan as alfombras. Mañán Ponteareas, pois aquí caen persoas de toda a provincia, de toda Galicia e tamén algunhas de parte de España. Evidentemente quere decir que ese traballo ao final se ve recompensado, e como se ve recompensado, pois a gloria evidentemente e a felicidade pois pasa en minutos moi cortos, pero bueno, pero eu penso que ese traballo, ese esforzo ao final se ve totalmente recompensado por a cantidade de persoas que asisten tanto na noite doxe como todo o día de mañán. Por lo tanto, eu o único que quero é felicitar a todos os cidadáns de Ponteareas, animalos a que sigan traballando desta maneira, que, por suposto, entre todos, entre as institucións, os que temos algunha representación e algunha posibilidade de botar unha man, eu creo que ao frente o presidente da Diputación, que é unha persoa sensible con todos estes temas, eu como vicepresidente e colaborador del, e tamén como concelleiro de Vigo, podo decirlles que todo o que este da nosa man vamos a intentar para que esta festa, si xa é grande, pois sea todavía moitísimo máis grande. Pois non se esqueza do roteiro. Gracias. Moitas gracias a vostedes. Nesta noite feiticeira, como decíamos denantes, tamén temos representación da isla de Guai. Xa saben vostedes que estamos hermanados con eles e que prácticamente todos os anos veñen estar connosco nestas datas do Corpus Christi Pontearea. Fai unha noite, como lles decía denantes, que, bueno, había moito tempo que non recordaba unha servidora unha noite tan fermosa como esta, climatolóxicamente falando. Teño conmigo aquí diante da cámara a chairman de la isla de White, Peggy Jarman, e a líder, que é Shirley Smart. Así que ambas as dúas van falar un chisquiño connosco das súas vivencias neste Corpus 2004. Temos tamén connosco a intérprete. Eu quería saber se é a primeira vez que ela ven a esta festa de Ponteareas. She's asking about, is your first time here? No, four times. Four times, xa? Four times. Ela di que veu xa, é a cuarta vez, non? A cuarta vez que ven. Pero hai 8 anos que xa non ven. O sea, a última vez foi hai 8 anos, xa pasou moito tempo. E viu como concellala. Pregúntalle se está moi ilusionada nesta noite, que climatoloxía preciosa, a ver se está ilusionada ver o Corpus. Are you happy in the Corpus Festival with this lovely weather? Very, very happy. Love the weather, love the area, love all of it. Al estar aquí, ¿son las mismas fechas o es diferente? She's asking about the Corpus Festival, but in England. There is a coincidence between the dates in Spain Yes. and in England? Yes. We have a flower festival, not a Corpus Christi festival. Yes. Teñen unha festa da flor, mas non se chama propiamente do Corpus. Bueno, sí, coinciden as datas, efectivamente. É unha bagua, entón, que teña que dividirse, non? Sí, un pouquiño.
she's saying that it's a shame that you have to come here and there is a festival in England on the Isle of Wight at Yeah. the same time. No, it's very different on the Isle of Wight. We have them in the church, not in the streets. We have flower festivals in the church, but much earlier in the year. Not now. Not now. Dice que es en la iglesia el festival, que se hacen dentro de los templos. Nas rúas, non en as rúas, en as igrexas. Coincidiu un poquinho antes, sí. Too hot today? No. No, too I hot. like No, it. yes. I like it. Do you like it? I like it. Yes. In yes. Portugal? It was lovely, very hot, but Very hot. but lovely. To sun. Well, we don't get enough at home, so I lap Well, it up here. Pues thank you Thank you. for stay Thank with you. us. I've enjoyed it. I'm enjoying it. Not finished yet. I hope. Thank you. Thank you. Tamén vimos falar un pouquiño con outra das nosas invitadas, a líder Shirley Smart. Welcome to Ponteareas. It's lovely to be here. This is also my fourth time here, not always with Peggy, and we're delighted to be here. A little sad because we have a very big rock festival at home this weekend, but reports are it's going very well, and the weather is likewise beautiful at home as well. Tamén dice que está moi contenta co clima, que é unha mágoa. Sí, porque tiñan un festival de música na illa este fin de semana. Bueno, viñan milleiros de persoas de todas as partes de Inglaterra e de fora. Elas están un poquinho preocupadas para que todo saia ben. E claro, como están aquí non saben o que pasa lá, pero están contentísimas de estar aquí. Xa é a cuarta vez que la ven. The White Island is very famous in the world for the music. Yes, it started back in the 70s and we've just revived it. And we've got some top-line artists like David Bowie, for instance, tomorrow night. But it will have to stop for a while for the football. Because England play tomorrow. Yo le preguntélle si, bueno, que a Isla de White é famosa no mundo inteiro pola música. Sí, verdade. Ela dicía, bueno, que está un poquinho triste, bueno, que esta noite actuaba David Bowie. Este festival ven desde os anos 70 celebrándose, pero bueno, son moi aficionadas ao fútbol. En Inglaterra dicen que mañán teñen que parar un poquinho o festival por causa do fútbol. Eurocup in Portugal. That is correct. The White Island is famous for the song White is White. Moderately, but no, it's not most famous. It's Ticket to Ride by the Beatles. Yes. É unha fans dos Beatles e lle gusta máis que White is White, unha canción que salió en moitos anos de Donovan, se non me equivoco, me parece que era de Donovan, pois ela prefire o Ticket to Ride dos Beatles. Well, thank you very much. Thank you very much. Welcome to Ponteareas and enjoy tonight. We will. Thank you.